Ola, nos meus vídeos, como observaríades, procuro case sempre partir dun feito real, dunha experiencia personal, porque é desas experiencias personales que aprendemos máis. E esta vez vou-vos a contar unha que parece que non ten ninguna importancia, pero cando analizas máis a fondo ten moita importancia. Resulta que o meu xenro comprou unha máquina de empacar a erva, porque se lle dou agora para facer agricultura. E resulta que nesa máquina, cando a puxo a funcionar, a máquina non traballaba ben e non ataba as alpacas. Entón, lo desmontamos, miramos e chegamos á conclusión que era unha peza, un engranaxe que non funcionaba. E con eso, a máquina traballaba moi ben no resto, paquetaba moi ben a erva e todo, pero non ataba. É dicir, que non terminaba o traballo e entón a máquina era inutilizable. Entón desmontouse todo o engranaxe, mirouse a ver que pieza era e resulta que chegamos á conclusión de que esa peza non servía, había que cambiála, porque non éramos capaz de regulala. Entón a peza, pois a máquina era vella, e a peza pois non había así no mercado de calquera maneira, e chegamos á conclusión que había que ir a buscar onde a houbera, na China, no Xapón, onde a houbera, porque a máquina era boa. O problema está en fase de resolverse, pero a min esta experiencia fíxome pensar nunha historia que me contaron de Friedrich Engels. Parece ser que Friedrich Engels acercouse un día a un obreiro e dixo-lhe: mire, eu traballo moitas horas, estou nunha fábrica e traballo como un león porque a min sempre me dixeron que se me esforzaba moito, se era disciplinado, se obedecía, pois podía chegar a algo na vida. Entón, Friedrich Engels, mirando así unha chimenea dunha fábrica, dixo-lle: vamos a ver, ti viche algunha vez cun engranaxe, unha peza, chegar a ser a patrona da máquina? Dixo-lhe: non, un engranaxe sirve para que a máquina funcione, con outros engranaxes. Moi ben. Pois o mismo che pasa a ti. Ti és parte do engranaxe da máquina. A máquina é o capitalismo, e ti és parte do engranaxe da máquina. Entón, algún engranaxe pode ter máis importancia que outro dentro da máquina, non cabe dúbida, pero en realidad é a máquina que domina todo. Entón, o día que as traballadoras e traballadores se dean conta de a posibilidade que ten de cambiar as cousas, todos xuntos, todos os engranaxes xuntos, son os que fan funcionar a máquina. Non o capital, non o patrón, non as decisións, senón o traballo de cada un fai funcionar toda a máquina para que se poida vivir. Porque, efectivamente, como na máquina de empacar, cando ti tes un fallo, cando ti tes unha enfermedade, cando ti non podes cumprir coa función que se che dá dentro da empresa, dentro da sociedade, o único que se pode facer no momento dado, se non te poden amañar, se non te poden arranxar, se non te poden convencer de que o camiño é o que tes que facer, pois cambiante simplemente. E cando non atopan na beira, como na máquina de empacar, van buscar as pezas onde sea. Quer dizer que van traer man de obra de onde sea, pero que a máquina ten que funcionar, porque o día que todos os engranaxes da máquina se den conta da capacidade que ten, de que sin eles a máquina simplemente non funciona e non se pode producir, ese día todo cambia, todo muda. O sea, non é o esforzo personal simplemente que fai que a sociedade viva ben. O que fai que a sociedade,
o que deverá facer que a sociedade viva ben é mobilizar-se, organizar-se, é dar-se conta de que os engranaxes son os verdadeiramente importantes, todos juntos. Claro que cada un por si, o único que fan é cambiar a peça. No día que os engranaxes paran todos de funcionar, é que lhe digan á máquina, no, agora somos nós que decidimos cando ti vas funcionar. Mentres que sea un elemento exterior, como o capital, o patrón, ou as decisións administrativas que fan funcionar a máquina á súa conveniencia, cando eles lhe convenha e cando non, incluso a máquina vai para a chatarra. Eu penso que debíamos de tomar conciencia de que somos un engranaxe. Non vos creades que todos aqueles que din que chegan, que fan e que acontecen, non é porque eles o decidiran, non é porque eles se esforzaran, non é porque eles foran mellores que os outros. Simplemente, hai outros elementos externos, outras decisións que se toman no outro lado, que fan que un é rico e o outro é pobre. Simplemente. Pensemos nisso. É importante.